Ben, bo día de novo. O certo é que na interpelación que sustancia que se sustancia na presente moción xa deixamos claro a unanimidade social, a unanimidade política existente na demanda de reactivar ou de recuperar mínimamente as políticas de normalización lingüística en prol do galego. O certo é que o Partido Popular está absolutamente só nesta situación de acoso e derribo ao galego. E o está porque fixo unha mudanza puramente electoral, rachando un consenso existente nun marco que se definía como, basicamente, de aposta pola normalización lingüística, que non é outra cousa que asumir a necesidade de activar políticas diferenciadoras en prol do galego. O que moitas veces, un termo que a min, dende logo, non me gusta, se chama discriminación positiva. Políticas diferenciadoras en prol do galego. Eso era un consenso existente acadado a nivel institucional, pero tamén a nivel popular, a nivel de toda a cidadanía. E ese consenso se rachou apostando o que ese modelo que acuñou o Partido Popular, chamado de bilingüismo armónico, que non é outra cousa que, detrás dunha falsa equiparación das dúas linguas en contacto en Galicia, someter o galego a unha situación de clara indefensión a todos os niveis, non? Polo tanto, eu creo, coincido coa filosofía desta moción, na necesidade de rachar unha triada que caracteriza claramente o goberno galego. Unha triada definida pola súa política orzamentaria, normativa e institucional. Esos son os tres eixes fundamentales que están a caracterizar os ataques ao galego. Orzamentaria, aquí se dixo, unha disminución aproximadamente do 70% dos fondos destinados á normalización lingüística, pero que afecta a todos os eidos, á edición do libro, á tradición, á traducción, perdón, de obras en galego, ás bibliotecas, aos arquivos, en definitiva, a todos aqueles eidos que poden ser fonte de potenciación e normalización lingüística. No ámbito normativo, como xa se dixo tamén, coa publicación do decreto do plurilingüismo, que ataca directamente a unha das liñas maestras de normalización lingüística como é a escola, a educación, no seu sentido máis extenso, pero que tamén ten outras vertientes, como foi, por exemplo, a desaparición dos axentes de normalización lingüística, nomeadamente o profesorado Celga, que realizaba unha función fundamental no que ten que ver coa normalización da lingua galega, sobre todo no referente á poboación adulta. E no ámbito institucional, aquí, neste Parlamento, impedindo un debate riguroso sobre a situación do galego, negando a realidade que denuncia o Instituto Galego de Estadística, pero non solamente a Real Academia Galega, a Mesa pola Normalización Lingüística, colectivos como Prolingua, a propia Universidade, o Consello da Cultura Galega e, sobre todo, facendo deixadez das obrigas normativas que ten o goberno galego, publicando un informe anual, así o dice a lei, o marco normativo galego, publicando un informe anual sobre a situación do galego. Ben, non se publica ese informe, se cuestionan os informes de outras entidades e, polo tanto, se fai un fraco favor para ter un debate institucional serio e riguroso. Polo tanto, é certo, nos coincidimos coa necesidade, por suposto, da creación dunha comisión de estudio. De feito, nos presentamos unha proposición non de lei o 26 de febreiro na que solicitábamos a creación desta comisión de estudio, en a que instábamos o Parlamento de Galicia a realizar os trámites regulamentarios pertinentes para crear unha comisión de estudo parlamentar na que puderan participar as diferentes institucións, organizacións e colectivos para realizar un asestado diagnóstico da situación actual da lingua galega e deseñar actuacións dirixidas para facer efectivo e avanzar no plan de normalización lingüística. Ese debe de ser o punto de partidas. Polo tanto, coincidimos na literalidade do segundo punto da moción, por si isto non fora pouco. Este fin de semana, por incorporar elementos de actualidade, foi a entrega de premios da Academia Galega do Audiovisual. Unha das películas máis premiadas foi A Esmorga, unha película que tiña 17 nominacións, unha película que se estreou con 18 copias,
cando unha película das que suelen ser estrenos de zona no noso país sole vir acompañada de perto de 300 copias. A pesar de eso, foi un dos estreos que tivo foi máis secundado e maior recaudación de público, pero eso non é suficiente. A situación do audiovisual é realmente agónico. Alí o denunciaban, desde logo, o colectivo. E situacións como as que aconteceron con películas como Apóstolo ou O Pequeno Mago deixan moi clara cal é a situación e o pulo que se está a dar ao audiovisual galego. É un exemplo máis do abandono ao que se está a someter a nosa lingua, tamén no eido, evidentemente, cultural. Polo tanto, imos apoiar esta moción. Máis nada, e moitas gracias. Grupo